Protagonistas son alumnos y alumnas del IES Ribeira do Louro. Por favor, que suban al escenario Lara Fernández, Nicolás Álvarez, Paula Alonso. Voy a recitaros El silencio de José Emilio Pacheco, y este poema empieza con un pequeño verso de Jorge Guillén que dice: la vida más feroz que toda muerte. La silenciosa noche. Aquí en el bosque no se escuchan rumores. Los gusanos trabajan. Los pájaros de presa hacen lo suyo, pero yo no oigo nada. Solo el silencio que da miedo. Tan raro, tan escaso se ha vuelto en este mundo que ya nadie se acuerda de cómo suena. Nadie quiere estar consigo mismo un instante. Mañana dejaremos la verdadera vida para mañana. No asco de ser, ni pesadumbre de estar vivo. Extrañeza de hallarse aquí y ahora en esta hora tan muda. Silencio en esta noche, en esta casa, a la mitad del bosque. ¿Se habrá acabado el mundo? Eu voy a ler Roedores de caucho, de Carlos Negro. Chegan da noite, quemando goma, flipados de euforia e decibelios, coa gasolina inxectada en vea, logo malotes de discoteca. Descenden do carro maqueado, co seu toque bacala na fala, arrastrando o S como serpentes, coas roupas xustadas tatuaxes, marcando paquete e territorio. Feroces como galos de pelexa, hoxe drogados de adrenalina, eternamente con 18 anos. Sóñanse duros e invencibles, alleos ao tributo do destino. Irán ficando os poucos na cuneta, coa morte a rondar o seu cerebro, as neuronas gripadas para sempre. Barbie Girl. O noso universo é rosa. Rosas son os muros da prisión das princesas. Rosa o amor e o estampado dos vestidos. As fadas, as bonecas, a luz, a laca de unllas, as máscaras, son todas rosas. As portadas das revistas que nos deseñan os soños feitas están, tamén, co fulgor tan delicado do rosa, e eu, pequena larva, afogando entre estas catro paredes, eternamente de rosa.